Ola a todos e a todas e benvidos a un novo programa da Lingua na Sociedade. O programa de hoxe leva por título A Lingua nos foros de debate e está dedicado a salientar algunhas das xornadas que se fan no noso país para debater e reflexionar sobre diversas cuestións vinculadas ao presente e ao futuro da lingua galega. Entre elas, podemos destacar os encontros para a normalización lingüística que organiza anualmente o Consello da Cultura Galega para os profesionais e estudosos da normalización lingüística, aínda que tamén dan acollida a estudantes e profesionais da política e da planificación lingüística. A Organización Estudantil Comités da Universidade de Vigo celebra a Xeira sobre a Lingua Galega, un foro de debate arredor da normalización da lingua galega en todos os ámbitos de uso. No último ano, abordáronse diversos temas: o galego no exterior, o galego nos movementos sociais, a ciencia en galego. No ámbito da Universidade de Santiago de Compostela e organizadas pola Facultade de Ciencias da Educación, tiveron lugar as xornadas Linguas e Educación en Galicia, para debater sobre a planificación lingüística nos centros de ensino non universitario, o que permitiu avaliar algunhas das experiencias máis relevantes que se están a realizar desde os equipos de dinamización da lingua galega. Mais a reportaxe de hoxe está centrada en tres iniciativas que xiran ao redor do prestixio e dos usos profesionais da lingua galega no eido da xustiza e da saúde. O primeiro foro Mugardos, Lingua e Sociedade, da Fundación Carlos Casares, tivo lugar o pasado mes de novembro. Baixo o título O prestixio social do galego, o foro abordou unha temática especialmente relevante para o futuro das linguas minoritarias, como é a construción do seu prestixio social, desafío irrenunciable para estimular a transmisión lingüística familiar, para mellorar as actitudes e desactivar prexuizos e, en definitiva, para aumentar o seu uso e dinamismo social. Segundo as conclusións dos participantes, o prestixio dunha lingua está relacionado co seu valor para a mobilidade social. Neste sentido, o galego, como moitas outras linguas minoritarias europeas, está nun momento especialmente sensible, que require que a sociedade reflexione e actúe, tendo en conta que o seu futuro depende, en gran medida, de decisións comunitarias vinculadas cunha concienciación estruturada ao redor das variables que se consideran fundamentais na reconstrución do seu prestixio. No mesmo mes de novembro levouse a cabo a cuarta xornada de Lingua e Xustiza, Reflexións para a Normalización, organizada polo Ilustre Colexio de Abogados de Santiago de Compostela. O evento contou coa participación de destacados profesionais da avogacía e da administración autonómica que debateron sobre o uso e as necesidades obxectivas que teñen os profesionais e os usuarios da xustiza. O ámbito da xustiza é crucial para a lingua galega, xa que aínda lle queda moito camiño por percorrer na súa dinamización. Así, a xornada serviu para presentar algunhas experiencias positivas encamiñadas a promover o uso do galego no ámbito xudicial, ademais de avaliar as accións previstas para potenciar o uso da lingua galega neste eido. Por último, no mes de decembro, estivemos nas sétimas xornadas sobre lingua e usos, organizadas polo Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña, en colaboración coa Real Academia Galega, baixo o título de Lingua e Sanidade. Ao igual que na xustiza, a presenza do galego no ámbito sanitario ten máis sombras que luces. Non obstante, a diferenza do anterior, a potencialidade da lingua é maior na medida en que son menores as restriccións formais derivadas dun uso profesional que debe favorecer a empatía cos pacientes, en gran medida falantes de galego. De seguido veremos as opinións de Gustavo Adolfo Garrido, director da Fundación Carlos Casares, de Valentín García Gómez, filólogo e responsable do Servizo de Normalización Lingüística do Concello da Estrada, e de Gabriel Reidoval, profesor de Sociolingüística Hispánica da Universidade de Wisconsin. Contanos, como xurde a idea da creación deste foro? Bueno, a Fundación Carlos Casares
non só se dedica á difusión e á custodia da obra de Carlos Casares, do escritor, senón que é un elemento artellador da misión de difusión cultural que Carlos Casares mantivo na súa vida. Dentro da Fundación existen actividades de todo tipo, literarias, científicas e lingüísticas. Neste senso, existe un seminario permanente de lingua e sociedade e dentro del, este ano, como unha actividade, se teñen feito outros anos, pero este ano se pensou en crear un foro que tratase as relacións entre a lingua e a sociedade que a crea. E ten este foro unha vontade de permanencia e por eso se elixiu un tema complementario a moitos aspectos que se están tratando da lingua, que é o prestixio social do galego. O prestixio social tamén ten que ver coa economía, tamén ten que ver co momento económico, co momento laboral, coas posibilidades laborais, por exemplo, que dá unha determinada lingua ou outra, non? E tamén coas posibilidades que dá o feito de ser cidadáns plurilingües, non? Dentro do noso ámbito, que é un ámbito europeo, onde o plurilingüismo está á orde do día e onde Galicia nos queda moito que andar aínda neste ámbito de adquirir varias linguas. É dicir, eu creo que o falante monolingüe está en proceso de desaparición, é dicir, o de manexarse nunha soa lingua ten os días contados, é dicir, vamos a ser galegos e galegas que nos manexemos en varias linguas. O galego tamén ten que estar preparado e ten que estar listo cando toque o momento para ocupar o espazo nesa sociedade, que a nosa sociedade que vai ser plurilingüe moi pronto. Que pasa? Que estamos nunha sociedade, estábamos acostumbrados a unha sociedade tradicional que en pouco ou nada se parece á nosa sociedade de hai 30 anos. E probablemente dentro de outros 10 anos en pouco ou nada se parece á que estamos vivindo hoxe, o día que estamos falando deste tema. Entón temos que estar preparados para eses cambios. Ter unha observación continua e diaria dos cambios sociais que hai, porque aí é onde temos que encaixar o prestixio do galego e aí é onde temos que buscarlle continuamente sitio ao galego, pero tendo en conta sempre a sociedade onde queremos metela. Temos que esquecernos desa lingua secular, desas sociedades monolíticas e inmobilistas moitas veces, non? Que si dan ou deron moito prestixio e cumpliron a súa función, é unha función moi boa, pero a sociedade que hoxe temos móvese en clave de novas tecnoloxías, en clave de liderados deportivos, en clave de más media, é dicir, temos que meter o galego aí, e temos que metelo con seriedade, con coherencia e buscándolle, como digo, ese espazo fundamental onde se poida mover e onde poida medrar, que ao fin e ao cabo é o fin último de todas estas iniciativas das que estamos falando. Bueno, a sociedade é un conxunto de digamos, unidades, imos chamarlle así, onde os individuos pois teñen cousas que facer a diferentes niveis, é dicir, entendendo a sociedade como asociacións cívicas, grupos de traballo, organizacións de diferentes tipos, pois teñen un papel que facer moi importante para visibilizar o seu interese, neste caso pola lingua galega. O goberno non o pode facer todo, a educación non o pode facer todo como tal. Eu creo que a sociedade ten que mostrar a súa querencia, o seu interese por esa realidade que chamamos lingua, que é tan importante para a nosa propia supervivencia como país. Eu creo que un factor fundamental é o do mercado laboral. O prestixio como tal está condicionado polas posibilidades que ofrece esa lingua para unha mellora social. Polo tanto, eu creo que o mercado laboral e as actuacións que se desenvolvan sobre o mercado laboral e sobre o mundo socioeconómico son fundamentais, porque son as que van dar a utilidade, unha medida da utilidade desa lingua, para a promoción social, que en definitiva o que está detrás do que se chama en sí prestixio social. O prestixio social acadado por unha lingua é un factor importante para mantela viva. No lado oposto están os prexuizos lingüísticos, que actúan como unha forza non incentivadora, un freo para acadar unha visión efectiva da lingua na sociedade. Moitas persoas que se dedican ao estudo desta materia opinan que a relación entre o mercado laboral, o sistema educativo e a lingua é de capital importancia para mellorar o prestixio social dun idioma. Para afondar máis nestes aspectos do prestixio e do uso científico e profesional da lingua galega, participamos nas xornadas organizadas polo Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña e entrevistamos a profesora Goretti San Martín, directora deste servizo. Vexamos.
Estamos no Salón de Actos do Campus de Oza, onde se sitúan 3 centros relacionados co ámbito sanitario, a Escola Universitaria de Enfermaría, a Escola de Fisioterapia e máis a Facultade de Ciencias da Saúde, porque se desenvolven, comezaron hoxe, foi a inauguración, as 7ª xornadas sobre lingua e usos dedicadas ao tema lingua e sanidade. E daquela decidimos vir nós, os servizos, a ir da Reitoría da Mestranza, onde temos o noso lugar de traballo, e vir nós a estar neste espazo, xa que unha boa parte das persoas matriculadas no curso son alumnado destas 3 escolas, as que queremos traerlle o debate sobre a necesidade de fomentar, promocionar o uso do galego neste ámbito, non? Tan importante por ser un ámbito transversal en que calquera de nós, en calquera momento da vida, imos ter que acudir aos servizos sanitarios, así que é un dos ámbitos onde a promoción e extensión do uso do galego pode ter unha maior repercusión social, non só para a súa formación, para o seu coñecemento da terminoloxía específica, senón tamén para poderen no día de mañá ser persoas que dean resposta á reclamación de dereitos individuais que as persoas que asistan a estes servizos reclamen ou demanden. O Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña ven realizando de xeito regular diversas xornadas para debater sobre o uso e a situación da lingua galega no ámbito universitario. Lingua e cidade, lingua e investigación, lingua e idade, lingua e novas tecnoloxías, lingua e docencia universitaria, lingua e xénero, son algúns dos temas propostos e analizados nestas xornadas que pretenden corresponsabilizar á comunidade universitaria no uso e na transmisión da lingua galega. Agora imos ver outro exemplo sobre os usos do galego no ámbito da xustiza, e para iso salientamos algunhas das participacións da cuarta xornada de Lingua e Xustiza, organizadas polo Ilustre Colexio de Abogados de Santiago de Compostela. O xeito desta xornada, o xeito destas reflexións é sobre todo concienciar o compromiso que se adquireu a Xunta de Goberno de Santiago de Compostela do Colexio de Abogados fai 8 anos de intentar paliar a clarísima discriminación que existe nestes momentos entre o uso da lingua galega e do castelán na Administración de Xusticia. E, sen máis, comezamos a mesa e cedo a palabra ao secretario xeral Ánxelo Lorenzo. Sí que me gustaría, por unha parte, comentar ese progresivo uso da lingua galega no ámbito da xustiza, desde alá os anos 80, cando comezaron a producirse as primeiras sentenzas, por exemplo, en lingua galega, no ano 84, e o certo é que cada vez hai máis profesionais que incorporan o uso da lingua galega na súa actividade, cunha certa normalidade, dentro deste marco de cooficialidade lingüística e no marco xurídico actual. Isto non significa, ni moito menos, que non haxa moito que avanzar, moitos aspectos que avanzar na difusión da lingua galega no espazo da xustiza, e, desde logo, os datos que temos son datos que levan a unha certa preocupación e, desde logo, que son datos recentes que nos levan a considerar esa situación como un punto de partida que, desde logo, debemos mellorar. En todo caso, creo que debemos centrar o tema no administrado, que é realmente o que se esquece todo o mundo da súa persoa, que é o titular do dereito lingüístico, é o que pode optar por un idioma a outro. Os demais formamos parte da administración, ben da Administración de Justicia, ben do Poder Judicial, e nós temos que dar servicio a esa xente. Ben, para lograr un avance sustancial do galego na xustiza é necesario actuar polo menos en 2 planos. En primeiro lugar, sobre a sociedade en xeral. Por que? Pois porque toda a sociedade é usuaria da xustiza, non? Pero tamén é necesario actuar sobre os axentes profesionais dunha maneira máis específica. Pois o que sucede é que aquí traspásase normativamente a situación ou pasa a través da Lei Orgánica do Poder Judicial e do Estatuto Xurídico dos xuíces, dos fiscais e do persoal ao Servizo de Administración de Xustiza, que está contido na Lei Orgánica do Poder Judicial, é un mandato da Constitución, do artículo 122, que
nos ven a dicir, e aquí é onde empeza a existir un problema de voluntariedade do uso do galego por parte dos que se denominan non funcionarios, sino autoridades do Poder Judicial. Concretamente, o artigo 231 da Lei Orgánica establece a regla xeral de que en todas as actuacións judiciais os xuíces, magistrados, fiscais, secretarios judiciais e demais funcionarios dos xulgados e tribunais usarán o castelán, lingua oficial do Estado. Se ven, pero dun xeito potestativo, porque digo o artigo 231, poderán usar tamén a lingua oficial propia da comunidade autónoma se ninguna das partes se opuxese alegando un descoñecemento dela que pudese producir indefensión. Temos un marco normativo que desde o punto de vista autonómico é moi potente, porque a Lei de Organización Lingüística e o Estatuto pois realmente teñen unha gran forza expansiva, pero a Lei Orgánica do Poder Judicial parece que como que nos contivo aí. E aparte o Tribunal Constitucional ven de decir 25 anos despois que cuidado, que o Poder Judicial quen o controla é a propia Lei Orgánica do Poder Judicial. Por tanto, esa unitariedade do Poder Judicial, ese carácter único, está na base deste problema en canto a interpretación normativa. Logo xa... Como acabamos de ver nestes 3 foros realizados ao redor da lingua en Galicia, todos podemos contribuir a fortalecer o prestixio social da lingua galega, dende as nosas accións e os nosos discursos. Mais tamén, para lograr unha acción máis efectiva é preciso unha maior implicación de algúns sectores esenciais, como son os medios de comunicación privados e os referentes máis innovadores da economía, do deporte e da ciencia. É ben probable que cunha maior contribución deste tipo de axentes os avances sexan máis notables e consistentes. Por hoxe máis nada, agardo que o que vos contamos fose do voso agrado. Ata outra.